Boiro arrancará o seu Nadal coa gala da Cultura Solidaria. Actuarán na Praza de Galicia de Cuncas ou DJ Matrec e recadaránse alimentos para almorzos que irán para Cáritas Boiro. Conta atrás para que comece o Nadal no concello de Boiro. Daniela Otero será encargada de iluminar as rúas no acendido de luces que terá lugar o venres ás 8 da tarde, pero antes será quenda da cuarta gala da Cultura Solidaria. Arrancará ás 5 da tarde na Praza de Galicia e nela colaboran de Cuncas e o concello. Para nós é un auténtico placer porque é unha época do ano na que xa a solidariedade vai da man, pero insistimos que un dos nosos obxectivos é que non somente sexa este día ao ano, sino que sexa os 365. Nesta edición contamos coa participación da Escola de Música de Boiro, do Grupo Vértigo, que sempre colaboran con nós, e do Grupo da FOE, que é un pouquiño a novidade que traemos este ano, da Escola de Música Pops de Ribeira, que achéganse a botarnos tamén unha man, de DJ Matrec, que tamén é un luxo contar con el, e de Cuncas. E nada máis, convidarvos a todos e a todas, comezaremos a partir da primeira hora da tarde. A entrada é gratuita, aínda que se pide aos asistentes que se acheguen con alimentos para doalos a Cáritas, entidade que agradeceu esta iniciativa. Non só nos recordemos deste día para doar todo o que sea imprescindible para esas persoas e familias que máis o precisan e, sobre todo, pedir eses desayunos, leite, galletas, produtos lácteos que poden servir, sobre todo, para desayunos, que son as necesidades máis demandadas nestes días. Agradecer moitísimo a de Cuncas, ao Concello de Boiro, por participar e colaborar sempre nestas iniciativas tan importantes. A Concelleira de Cultura boirense, María Outeiral, destacou a iniciativa promovida por De Cuncas e a colaboración de Turbina, ademais de poñer en valor o labor que desempeña Cáritas Boiro. Ademais de ter música, diversión para o noso pobo, temos esa parte solidaria que é a colaboración que fai o cidadán para dar eses alimentos para a recollida de Cáritas. Así que, nos estamos moi contentos de que isto se manteña no tempo, que ademais os grupos que veñen sempre veñen de maneira altruísta, e este ano, temos incluso unha incorporación dun grupo que é de Ribeira, non? Así que a importancia deste evento, que se sume xente desta maneira solidaria, cada ano sempre hai alguén novo participando, o cal, hai que agradecer, recordar que é unha entrada gratuita, porque o festival é na Praza de Galicia sempre que o tempo non lo permita. A colaboración con produtos non perecederos e esos alimentos tan importantes que fan falta estas navidades para que ningunha familia quede sin comer. Unha vez remate a gala solidaria será a quenda do acendido de luces da man de Daniela Otero, que se desenvolverá ás 8 da tarde.